Os xardíns volven falar en Pontevedra. Desta volta e a zona verde da Praza de Ourense escollida pola Concellería de Desenvolvemento Sostible e Medio Natural para lanzar unha mensaxe, o apoio da cidade ao Club Cisne Balonmán para que poida selar canto antes o seu ascenso a Asobal. Hoxe reformulamos este xardín que fala da Praza da Ferrería para conxurarnos novamente ante un éxito dun equipo destacado da cidade, un equipo que leva o nome de Pontevedra por España adiante, que é o Clube Balonmano Cisne. Os xardíns amenceron cunha portaría, arranxos florais novos e varios cartéis de apoio ao equipo pontevedrés. Hai espazo tamén para lembrar os éxitos doutro conxunto da cidade, o ascenso virtual do Pontevedra Club de Fútbol. Semana pasada estábamos aquí cos xogadores do Pontevedra Clube de Fútbol para desexar tamén ese ascenso á Primeira Federación. Logo o domingo a concelleira Joia Blanco e a Marcos, que está tamén por aquí, nos dicían en Pasarón que lles dera boa sorte este xardín e que lles dera boa sorte esta instalación que fixemos aquí na Ferrería e, por tanto, queremos repetir éxito e queremos repetir sorte co Cisne. Mañá o Cisne terá a primeira oportunidade para pechar o seu ascenso a Asobal. Será nun encontro co Eón Balonmán Alicante, que xogarán na cidade de Valencia. Es un orgullo para todos volver a estar en la primera categoría de España y sobre todo poder festejarla como debemos, como no pudimos hacer la otra vez cuando ascendimos, y sobre todo también personalmente un orgullo para mí pertenecer a este gran equipo. A pesar de que teñen medio camiño andado dende o conxunto pontevedrés, non baixan a garda e adiantan que van xogar os 3 partidos que lles quedan como se foran o último.